Esto empezó como una tontería, un día de calor como pasa siempre, y decidimos empezar porque no tenemos mayor hay tantos otros que hacemos colegio de todo. Vamos con esta gente y en vez de botarnos para atrás, nos convertiron esto un episodio de vamos, esto era nosa aventura. Bueno, xuntámonos moitas veces, disfrutamos moitísimo das nosas reunións aquí en Regueira, con fotos, falando, buscando nomes, buscando xente, intentando recordar e moitas anécdotas. Esa aventura tamén temos que dar gracias a todos vos que se convirteu nesta comida. Sin vos non estaríamos aquí. Moitas gracias á colaboración de todo o mundo que nos mandou números de teléfono, que buscou máis xente, que estuvo sempre dándonos ánimos. Parecenos maravilloso, tirade para diante, que ven a quen se lle ocurre. Bueno, pois aquí está. Esta é a nosa comida da promoción dos 70. Moitas gracias. Queríamos comentar que hai compañeros que non están con nós por motivos persoais, por motivos profesionais, que se disculparon e que non estamos aquí. Tamén temos uns compañeiros que onte morreu o pai a un compañeiro e antes onte a nai a outra compañeiro. Tampouco puderon estar aquí. E despois tamén guardar no noso recordo a todos esos compañeiros que non van a estar nunca con nós aquí, pero que si están nos nosos recordos e no noso corazón. E un aplauso. Estábame a comentar agora porque me dían que era bo facer un WhatsApp de grupo. Entonces, bueno, si alguén ten algún inconvite por eso, pois que o faga para saber si non tiramos para adiante e intentamos facer un WhatsApp de grupo. Por ese WhatsApp, ti eres do non? No, eu son con condicións. Mandaremos solamente as fotos vestidos. Vale? Era que mandemos todas as fotos, incluídas as outras. Piden aquí as fotos esas que temos antiguas, que nos están quedando por aí, si as podemos recopilar. Intentaremos recopilar todas esas fotos. Y estas novas, José María, que leva toda a comida aquí traballando con un negro, vai a facer, nos vai a mandar a forma que temos para ter esas fotos. Nada, pero aquí manda por aí para arriba, por o aire. Bueno, agradecemos a todos estar aquí, acompañarnos y... De hoxe un ano. De hoxe un ano. Eso. Vale, eso é unha promesa. Veña, va. Intentaremos, si non é dentro de un ano, que sea dentro de 2 anos. ¿Vale? Oye, que a miña promoción de historia reúnese desde hai 35 anos todos os anos, pódese facer, Dixo que non me mires a mí, foi ela que dixo. Claro, non dixen eu. Silencio, su eminencia Fidalgo. Sabes o que che digo? A última vez dixo que traballando como os chinos. Sabes o que dixeron os chinos? Traballan 6 horas ao día e que se cantan. Somos hijoputas, así como os negros. Bueno, buenas tardes, é un placer estar aquí con vos. Nós somos, pois, o Saco, a parte de mercado,
realmente o auténtico motor de todo isto. Era non o di por modestia, pero sí que temos que darlle un fortísimo aplauso a Carmen. Gracias a ela e a súa dedicación e ao seu tempo libre, que xa está libre, desde hai uns meses, pois estamos aquí. Entonces ela puso todo o seu empeño e interese en que isto se levase a cabo. E nós, bueno, pues, colaboramos, os catro, pois, bueno, con pouca cousa, non? Pero Mari Carmen, digamos, que levou todo o peso da organización, e non é fácil. O sea que hubo xente que efectivamente finalmente non ven, non sabe por que razón, outros sí que efectivamente son causas máis justificadas, pero bueno, que é un traballo que, bueno, que efectivamente temos que agradecerlo infinitamente. Con respecto a Mari Carmen xa o dixe todo, pero tamén suxería llevo aquí ao grupo noso, dado que cada un que nos vemos, bueno, eu somos a todos moi novos, moi jóvenes, aunque non pasase estades moi ben todos, que sempre, cando chega alguén despois de 40 anos, de 45 anos, pregunta, bueno, que faz, que estás facendo, que da tua vida, e todo eso. Entón, eu pensaba, eu dixo a elas, que cada quen, se quere, que teña o seu minuto de presentación aquí, se quere, o acto voluntario, non? Dicir, bueno, pois eu estou en tal sitio, ou fago esto, ou non, pero eu, en todo caso, a mí le varía máis para mí. Un minuto por persona, nada máis, como máximo. Pero si non damos pa un Vamos a ver, eu isto digo, se cada non se fai, non pasa nada, pero eu isto digo porque a mí me preguntaron como 3 ou 4 ou 5 personas donde estás, que faz, que fixeste, entonces sería unha maneira, digamos, económica e ecolóxica de dar información a todos os vez. Por eso, eu era a idea que todos. Estas cousas hai nas que falar antes de tomar o viño, porque que o traias que o arrastres aquí despois da comida. Por favor. No. Nada, solamente decir, como somos varias parroquias, Palmeira, bueno, voy a Palmeira, Puebla tamén, Puebla, tal, que haya un representante para decir, catro cousas, nada máis.